Manuel Rei afondou onte na Pobra na súa obra Castelao, desta terra e deste tempo. Neste ensaio recolle o esencial do artista e analiza e interpreta a súa obra para ofrecer as claves do seu pensamento. O 2025 está a ser o ano Castelao para conmemorar o 75 aniversario da súa morte. En este escenario estánse a desenvolver numerosos actos de recordo e homenaxe a este artista e político rianxeiro. Unha delas viviuse na tarde de onte no auditorio da Biblioteca Municipal da Pobra. Manuel Rei presentou o seu libro Castelao, desta terra e deste tempo, da man da Asociación Cultural A Trastenda. Trátase dun ensaio co que o autor quere contribuir a divulgar a figura e a obra de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Era, por tanto, pois unha figura que había que estudar. E a partir de aí funlle seguindo tamén os pasos, o labor que facía a esfera da oficialidade, a Xunta de Galiza, que na maior parte dos casos pois era un labor de manipulación, de silenciamento, de, digamos, reverencia fúnebre, pero sempre valeiro de contido, non? Recordou que houbo moitas datas destacadas nos últimos 25 anos en conmemoración da figura de Castelao. Tempo suficiente apuntou para que a Xunta pudera demostrar que quería facer do rianxeiro un referente. Pois eu neste libro o que fago é ofrecer unha imaxe de Castelao de conxunto, integral, un Castelao que podemos considerar tripartito, tres etapas da súa vida, un primeiro Castelao, que é un Castelao que aprende a pintar, a caricaturizar, que abandona a pintura tradicional porque quere facer unha arte máis incisiva, entón pasa a caricatura, fai ese álbum ese calado tan fondo da nosa realidade social, colectiva e nacional que é o álbum Nós, en 1916. Cando se fundan as Irmandades da Fala, afonda tamén na época de activismo cultural de Castelao dentro dunha militancia política. E despois temos o Castelao político, por tanto, un Castelao en tres etapas que se estudan contextualizadamente, é dicir, para entendelo hai que saber tamén e interpretar algunhas claves. Na súa obra danse chaves tamén para entender aspectos simbólicos, para facer as interpretacións debidas, para que se entenda ben, porque é unha obra que require establecer esas coordenadas simbólicas para entendela ben, desde un ollo de vidro até os vellos non deben de enamorarse. E lamenta que a crítica non fora acertada a hora de interpretar a obra do artista e político de Rianxo. Nos valorando, desprezando, moitas veces sen coñecemento e sin o rigor e a análise. E analízase tamén a fondo o Castelao político que percorre esas dúas décadas, os tempos da Segunda República, a partir do ano 30, e os tempos do exilio, non? Xa digo, un Castelao que ten unhas militancias claras, membro das Irmandades da Fala, deputado nas Cortes Constituíntes. Co seu libro, Rei analiza e interpreta a obra de Castelao para ofrecer as claves do seu pensamento.